15 de abril como a hoxe, pero alá polo ano 1892, nacía en Pontevedra un dos máis grandes violinistas da historia de España, un home á altura do gran Pablo Sarasate. Falamos de Manuel Quiroga. Aquí nesta casa de Pontevedra, na rúa que hoxendía leva o seu nome, un 15 de abril de fai 118 anos nacía Manuel Quiroga Losada, que co tempo había acadar sona internacional como a violinista, instrumento que estudou en París e en Madrid. Na capital francesa tratou cos tamén músicos españois Falla, Turina e Casals, e tamén co pianista José Iturbi, que logo o había acompañar en multitude de actuacións. Precoz como a todos os grandes, o seu primeiro concerto deu no Manuel Quiroga con só 11 anos. A súa carreira como concertista durou ata os 46 anos, cando despois dunha actuación en Nova York foi atropelado por un camión, o que o deixou eivado do brazo dereito. Daquela adicaríase á composición e ao debuxo. A súa vida extinguíase tamén en Pontevedra un 19 de abril, 4 días despois de cumprir os 69 anos.